A pandemia obrigou a David a asumir un importante investimento na adaptación do seu local ás novas normas. Está pendiente de cada cambio que se anuncia e vixía que os seus clientes cumpran tamén. Di que o están facendo ben. A xente está moi mentalizada, vanse dando conta que hai que cumplir coas normas para que non volvan cerrar e que se poda estar polo menos en este nivel, sin que non haxa que volver para atrás e volver outra vez a tomar o café na calle e todo eso. Hai que estar sempre pendiente da xente que hai dentro, de como entran, do que fan dentro, para que todo funcione ben. Entonces, pois, é un pouco máis de tensión, de estrés que hai que levar a cabo, pero bueno, vaise levando. Inda que as cifras melloren, el non é dos partidarios de levantar a man de golpe. Prefire que as restriccións se vayan suavizando pouco a pouco para que a xente se vaya adaptando a elas. Eso terán que ver os que analizan os datos e todo eso, son os que eles teñen que valorar. O mellor era necesario estar así uns días máis e según se vai vendo, pois ir subindo o porcentaxe semana a semana, ao mellor abrindo un poquinho as horas e ilas alargando máis, así pouco a pouco, sin facelo todo de golpe para que non haxe un desmadre así generalizado. Renata, sin embargo, si cree que a Xunta debería anunciar medidas menos duras. Tamén ela está contenta co comportamento dos clientes. Debería cambiar un poco el horario, pero creo que la gente está cumpliendo bien y nosotros siempre llevamos la culpa de que esté subiendo los casos y no creo que sea así, para nada.